A conselleira de Medio Ambiente presentou esta mañá en Ribeira o proxecto Smart Waste, unha plataforma intelixente que permitirá optimizar o proceso de recollida do lixo. Ribeira será o primeiro concello de toda Galicia e un dos primeiros de España en implantar este sistema. E dentro das comunidades autónomas somos das primeiras comunidades autónomas en implantar esta tecnoloxía. Trátase, polo tanto, de que os camións de recollida, a través de esa tecnoloxía e, polo tanto, con a implantación dun GPS, o Concello poida ter coñecemento de cal é a situación dos seus contenedores, tanto contenedores azuis de recollida de cartón papel, como o contenedor amarelo que para envases de plástico. Mediante a instalación de sensores, o sistema proporcionará información sobre as rutas e frecuencias de recollida e a situación dos contedores, permitindo así unha mellora na planificación do servizo. Lo vamos a mejorar gracias a la sensórica que tenemos en contenedores, en vehículos, y eso nos va a permitir saber en cada momento dónde está el camión, qué recorrido ha hecho. Nos va a permitir también, por ejemplo, saber dónde están los contenedores, cuántas veces los hemos levantado, si contienen material o no. O obxectivo a seguir é incrementar as taxas de reciclaxe entre a cidadanía, facilitando a recollida selectiva. Conocer todas as incidencias que nos camións, que nos propios contenedores se producen, pois dá unha información tan inxente que, sobre todo, permite mellorar os servicios, permite ver tamén as carencias dos determinados lugares para seguir incidindo nas nosas campañas de promoción de reciclaxe e outras. En definitiva, o que fai é que para o contrato actual e para os futuros contratos teñamos uns datos que evidentemente son absolutamente indispensables para a maior eficiencia do servicio. A aplicación deste sistema é posible grazas a un convenio a 3 bandas entre a Consellería de Medio Ambiente, o Concello de Ribeira e Ecoembes.